Ola, bos días, boas tardes a todos. Esta é a primeira entrega do podcast do Arrabaldo, que é unha iniciativa que para a Biosbardia estamos a desenvolver aquí Javi Gómez, profesor de Lingua e Literatura, crítico literario, e máis eu, Eva Moreda, escritora en lingua galega e tamén colaboradora en Biosbardia. Bueno, bo día, Javi, que tal? Cos reis e tal? Bo día, Eva. Bueno, os reis non trouxeron libros porque os profesores e críticos ninguén nos regala libros case sempre. Entón hai que ir amañando con outras Mm. cuestións, pero ben, de volta ao chollo, non como en Escocia, onde xa o chollo. Home, xa aquí xa nos esquecemos do Nadal, aquí xa levamos traballando un monte de tempo. Bueno, non tanto, pero semella que sí, non sempre semella que sí. Bueno, este podcast do Arrabaldo que non o dixen antes é unha iniciativa que Javi e máis eu pretendemos desenvolver para a Biosbardia, cunha frecuencia de momento pensou indeterminada, non nos imos poñer grandes aspiracións que non poidamos cumprir, pero sobre todo o que pretendemos facer é falar de temas de fondo do sistema literario galego, é dicir, non tanto facer crítica de novidades ou falar de libros específicos, aínda que obviamente pois ás veces referirémonos a libros específicos, pero senón pois falar de temas máis de fondo. Entón, temos hoxe un tema que aos dous coido que nos interesa bastante. Bueno, quería preguntarlle a Javi, en que se parece isto ao sistema literario galego? Publicidade, por favor, marca, non sei, agora será a marca Bimbo, Panrico, será unha multinacional calquera, por favor, patrocinen este product placement. Sí, este é de Greggs, que é unha cadena de pastelerías moi coñecida aquí, con moita graxa saturada, moito azucre, tamén que nos patrocine Greggs. Pero a ver, en que se parece isto ao sistema literario galego? Que ten un burato no medio, non ten centro, todo Claro, é periferia, sí, todo é non te periferia. É unha exacta. é unha metáfora do sistema literario galego. Sí, exactamente. Un donut, por definición, non ten nada no centro e todo é, pois, marxe ou lado ou periferia ou como se lle queira chamar. Este é un termo que penso que fuches ti o que inventaches, non, Javi? O Bueno, primeiro. eu creo que sí, foi un deses Sí. momentos de digamos, mestura da cultura popular, a presencia Ujú. do donuts, que, por certo, como ben sabes, nos Estados Unidos sí que ten unha consistencia moito máis, están as berlinas, non? Que teñen unha consistencia moito máis normal, non? É dicir, é un bolo, que si ten un centro, non ten o furadiño en moitas ocasións. Eh, Lembro que aquelo viñera a través da lectura dun cartaz, do que despois falaremos, non? Dun congreso, unhas xornadas que organizara, me parece que o Consello da Cultura Galega, en todo caso estaba no portal da Lingua Galega, sobre a literatura nas Sí. marxes, non? Desculpa, coido que a Deputación da Coruña tamén organizaba, Bueno, ou sí, ben había, eles ou ben como en case todos estes sí, asuntos había sí. varias entidades implicadas. Sei que a organizador en si mesmo era Chapela, non? Daniel Chapela. Entón, claro, un lía a nómina de protagonistas, de poñentes das xornadas e dicía: toda esta xente está nas marxes, síntome só no centro. Claro, porque, bueno, ti presentáchesme como profesor de literatura e de lingua, pero eu sí considero que estou, crítico literario, pero sí considero que estou no centro dun sistema literario, non? Non é que teña unha posición moi prominente, pero, eh, bueno, son docente, o cal me coloco nunha posición de influencia con respecto a moitas persoas. Formeime na Universidade de Santiago de Compostela, baixo a explícita de Darío Villanueva, que supoño que non hai un docente de teoría da literatura máis central en Galicia que Darío Villanueva, e escribo en Biosbardia, que para min é a mellor páxina de crítica literaria galega na actualidade dende hai un tempo, e tamén no diario El Progreso, que para min, xunto a Faro de Vigo, ten o mellor suplemento literario de Galicia. Entón, se eu non son centro, quen é centro?
Bueno, pois descubrín que estaba prácticamente só no centro, bueno, estaría acompañado de ti seguramente. Sí, claro, realmente, a ver, por que dicimos que o sistema literario galego é como un donut? O sea, que probas nos permiten facer esa afirmación? Pois eu coido que o que dis ti, ti puxeches un exemplo moi bo como crítico literario, obviamente, haberá obviamente diferentes argumentos que se poden facer para outros tipos de axentes, escritores, editores, etcétera. Non sei, tamén imagino que poderíamos falar largo e tendido, non, como se di, eh, do que significa estar no centro. Quero dicir, ti puxeches uns exemplos moi ben traídos, estudar en certas institucións, escribir para certas páxinas, para certas publicacións. Obviamente poderíamos, se cadra, pois, establecer criterios para escritores, para novelistas, para poetas, que obviamente calquera nos podría discutir, pero, a ver, eu penso que se un autor, digamos, publica con Galaxia ou con Xerais ou coas dúas. Ten levado multitude de premios, premios Xerais, Premio Blanco Amor, de poesía, os equivalentes de poesía. Xa sei que se cadra non hai unha grande cantidade de medios en galego ou que os grandes medios, digamos, de Galicia, como pode ser, bueno, xornais que todos coñecemos en castelán, non lle dedican grande atención á lingua galega, pero digamos que nos medios que hai, aínda sendo precarios, pois esta xente constantemente ten recensións dos seus libros, entrevistas, etcétera. Na Entón, hai CNTVG, por poñer un na exemplo, TVG, o sea, hai programas na tanto Radio Zoom Galega, como na Radio Galega, sí, que o programa de Ana Romaní, senlleira, de maneira sí. senlleira, durante moitísimos anos. Sí, entón temos autores, autoras que cumpren todas estas características, pero aínda así se definen consistentemente como periferia e como marxes, non? E penso que é iso do que falamos cando dicimos que o sistema literario galego é un pouco como un donut. E penso que exemplos hai máis que de sobra e de feito penso que o raro, agora mesmo non lembro a ninguén en concreto, igual ti me podes corrixir, pero penso que o raro, o extraño é o contrario. Eh, ver algunha persoa que felizmente non que acepte ser centro. Eu penso que non o teño visto, aparte de contigo agora mesmo, non? Non, eu creo que curiosamente, moitas das ou algunhas das persoas que si admiten estar un pouco máis nese centro do sistema literario, estou pensando no falecido, por exemplo, desgraciadamente falecido por novo, Domingo Villar, son aqueles que se cifran en canto a número de vendas, porque o ser Ujú. vendas de libros, porque o ser un dato obxectivable, eu vendín 100.000 exemplares, 150.000 exemplares, 250.000 exemplares, 1 millón de exemplares, lóxicamente non da obra en galego, senón da obra en galego e as súas distintas versións, pois chega a un punto, tamén pasa un pouco para utilizar unha autora viva, quizáis, pois con Arantxa Portabales, que se ti vendes moito, pois aí é indiscutible que vas estar no centro dun sistema. Pero iso si sempre co asterisco, no? No centro dun sistema mercantil. O sea, estou no centro porque vendo moito, non me considero, non? Quizáis aquí habería que falar un pouco tamén para analizar este fenómeno de centro e periferia, a miña opinión, non sei como ves, paso a pelota, de as miradas cara adentro, a mirada intrínseca e a mirada cara fora. Dicir, eu podo me ver, eu creo que o proceso de pensamento con moitas persoas é eu podo asumir, aínda que non o faga publicamente, como ti dixeches, que estou no centro dun sistema literario porque recibo atención, entrevistas, publico con boas editoriais, gaño o premio, pero cara fora pertenzo a un sistema literario cativo dentro da literatura universal, da bel literatura, e tamén me vexo como un outsider ou un outsider porque son muller, pertenzo ao colectivo LGTBIQ+, estou racializado, racializada, etcétera, e isto lévame a fusionar os dous puntos de vista e escoller o que a min máis me interese para adoptar como perfil público.
Sí, sí, eu estou totalmente de acordo de que aquí o problema, a ver, se cadra non é tanto falar o sistema literario galego obxectivamente centro e marxes ou determinados componentes do mesmo son centro ou son marxes, senón que o interesante na miña opinión pois é ver como exactamente o que dixeches ti que case todo o mundo a hora de conformar a súa identidade, a súa, digamos, presentación pública, sempre semella escoller ou resaltar aqueles aspectos, aqueles componentes que xa sexa da súa obra como da súa personalidade e outras cousas que apuntan cara ás marxes e se cadra un pouco obviar aqueles que os sitúan máis no centro. E ti acabas de falar agora de literatura, digamos, comercial, non? E de como, pois, obviamente, o número de ventas, pois, sí que é un dos criterios, non? Que tamén poderíamos utilizar para ver se un autor ou autor está no centro ás marxes. Pero cando estabas comentando, estaba tamén pensando que tenlo visto, penso eu, con algúns escritores do noso sistema moi comerciais, moi vendidos, pero que despois se sinten marxes porque se cadra din, bueno, é que vedesme simplemente como un bestseller e non vedes que a miña literatura pois ten unha valía literaria inmensa. Charles Dickens tamén vendía moitísimo e ninguén o cuestiona. Bueno, Charles Dickens é que o pobre señor xa debe de estar canso de que o traian a colación aí en cada vez que se fan argumentos deste tipo. E penso que a min é realmente o que me sorprende moitísimo, non? Que xente cunha cuota de éxito que penso que a maioría de nós non podemos nin soñar, pois que aínda así, en vez de o mellor enorgullecerse do seu éxito, enorgullecerse do traballo que pasou que o puxo aí, digamos, ou que a puxo aí, prefiren, pois, situarse nas marxes, non? De todos os xeitos, eu penso que, a ver, moitas veces cando falamos do sistema literario galego, penso que tendemos a caer no excepcionalismo, e dicir, bueno, que isto non pasa en ningún país do mundo, en ninguna literatura, porque a nosa literatura é cativa, tal. Eu a verdade é que non son moi fan do excepcionalismo, e realmente aquí tamén neste caso penso que non estamos ante unha característica exclusiva do sistema literario galego, senón que digamos que ten unha proxección máis global, quero dicir, mesmo o señor Donald Trump, que vai ser investido como presidente de Estados Unidos, que é un millonario, é un señor que fixo todo tipo de barrabasadas e nunca lle pasou nada, pois realmente gran parte do éxito da súa plataforma cífrase en presentarse como marxes e como alternativa a estas supostas elites. Non sei como ves ti. Sí, eu tampouco son moi o excepcionalismo. Creo que ás veces nos estudos sistémicos sobre a literatura, sobre todo nos que se levaron a cabo nas dúas últimas décadas en Galicia, buscamos paralelos que son lexítimos e que nos poden situar un pouco nese paradigma. Estou pensando, pois, nalgúna compañeira, nalgún compañeiro que estudaba, pois, nomeadamente o profesor Isaac Lourido, porque teño grande Ujú, admiración, ademais, que estudaba, por exemplo, cando eu estaba estudando temas de tematoloxía, estudaba os paralelos entre o sistema galego e o sistema castelán e o sistema quebequés e da literatura inglesa, non? Eh, claro, para descubrir que efectivamente ese excepcionalismo existía máis ben pouco, non? Isto podo pensar, pois, en autores como Derek Walcott, por poñer un exemplo, ujú, dentro da literatura inglesa, para que non o coñeza, porque o seu premio Nobel xa queda un pouquiño atrás. Bueno, pois é un escritor da pequena illa de Santa Lucía, e bueno, casos como estes ocorren en noutros moitísimos lugares e o caso de Galicia, dende logo, non é excepcional, tanto pola parte da figura pública das autoras e os autores, como pola parte, dende logo, da súa literatura, porque calquera, por exemplo, a Derek Walcott ou a Chinua Achebe, o escritor nixeriano, podíades ter dito, bueno, vostedes podían ter escrito, perdón, no crioulo de Santa Lucía ou na lingua Ibo, no caso de Chinua Achebe, renunciar aos beneficios da lingua inglesa. De feito, iso foi unha tensión nas literaturas postcoloniais durante toda a segunda metade do século XX. Con respecto ao que ti dicías
de Donald Trump, sí, hai esa idea de todos outsiders, non? Esa idea tamén que aínda lía eu esta mañá unha entrevista a un historiador, Forley, me parece que se chama, fixo a tese na Universidade de Santiago de Compostela, pero non ten Ujú, moita relación coa universidade, que foi quen hai uns anos identificou pois a nova ultradereita ou a ultradereita actual como algo atractivo polo punk, non? ujú, A dereita punk, rompedora, o que racha agora non é ser de esquerdas, que é ser puritano, moralista, etcétera, etcétera, e o que racha é ser de dereitas. Bueno, como ti dicías, racha con que? De que xeito Donald Trump non pertence á elite dos Estados Unidos. Pois o mesmo poderíase preguntar, e eu tamén podo facelo aquí, pois vendo esta xeira de persoas, non, que estaba aquí neste Literatura nas marxes, a creación alén do canon, vou utilizar a persoa que eu máis admiro, non? De que xeito Yolanda Castaño ujú, está nas marxes da literatura galega. E repito, utilizo o caso de Yolanda Castaño porque non me custa recoñecer que eu con Yolanda Castaño xa dende a miña adolescencia sufro de fenómeno fan. Adoración absoluta pola súa figura, pola súa poesía, polo que fai, polo que escribe e por sorte porque a puiden coñecer un pouquiño por como é, non? Pero si ela non está no centro, si ela é ujú, literatura das marxes, logo quen está no centro? Como ujú. escritora, me refiro. Esa é un pouco a reflexión. Sí, sí, aquí, obviamente non quero dicir, non coido que esteamos aquí para, falar de casos particulares, pero penso que, polo menos para min, a grande pregunta moitas veces é, que leva a xente en conxunto ou aos axentes do sistema literario a preferir estas, marxes e non, como dixen antes, pois a dicir: "Mira, pois eu esforceime moito, escribín un montón, tiven a sorte ou tiven o talento de conectar co público e agora vendo unha pila de libros e levo unha pila de premios, pois mira, son centro, pero porque o merezo". Quero dicir, non teño visto ninguén que digamos, abrace, non, esta, Somos cultura sí, católica, é claro, respecto. a min tamén me interesaba falar diso, non, porque, a ver, eu, como dixen antes, penso que este é un fenómeno moito máis amplo, xa sei que aquí me vou poñer a facer igual a antropoloxía de 4 pesos, non me gusta, pero vouna facer igual. Sí que, a ver, eu ás veces, non tanto cando penso no sistema, senón cando penso nesta tendencia máis ampla que coido que vemos pois en moitos aspectos de todo o mundo noutras literaturas, pero tamén na política, no mundo académico, en moitos ámbitos, pois eu ás veces penso, bueno, realmente esta narrativa do underdog, non, digamos, da persoa máis oprimida e máis, pois, máis puteada, por así dicilo, pois digamos ser ese a persoa máis realmente máis importante, pois é unha idea que vendo o cristianismo, non, obviamente, los primeros eran los últimos eran los primeros. Non sei se é unha lectura moi ampla, non, pero realmente eu penso, bueno, como dicías ti, eu banco moito pola idea de que somos cultural Catholics ou cultural Christians, e iso aínda está, polo menos, obviamente, no mundo occidental, aínda pois modela, pois eu penso moi poderosamente moitos dos nosos imaxinarios. E non sei se pero a vez eu tamén penso que ás veces con estas explicacións tan amplas realmente é o mesmo que non dicir nada. Bueno, hai raíces cristiás, bueno, pois como as hai en calquera cousa realmente no mundo, polo menos no terreo occidental. E non sei se cadra unha influencia máis recente pode ser a do posmodernismo, non sei, esta ruptura de xerarquías, non sei que che parece. Sí, eu creo que desa perspectiva do posmodernismo, do que chamaríamos dentro do ámbito da teoría literaria os cultural studies, creo que eso promove moito unha situación como a que estamos a describir ou estamos tratando de describir, non? Realmente trátase de fuxir do canon, ese concepto tan manoseado, tan o que algúns dos seus patrocinadores, nomeadamente Harold Bloom, fixeron
tan poucos favores, e buscar máis ben todo aquilo que ten que ver cunha crítica literaria, cunha produción literaria baseada non tanto na tradición, senón en rachar con esa tradición ou adoptar a pose, adoptar a figura de rachar con esa tradición, porque realmente, como todas e todos sabemos, as persoas que nos escoiten van a saber tamén e saben tamén, realmente rachar coa tradición non direi que é imposible, pero sí vou dicir que é moi complicado. Dicir, estar verdadeiramente na periferia artística, eh, tendo unha obra de certo relevo, para min é moi difícil, a marxe de cuestións externas. Non? Entón, esa disolución dos estudios literarios, o que chamaba Harold Bloom a escola do resentimento, para min de xeito moi equivocado, esa perspectiva que manda as autoras e os autores a ser, en primeiro lugar, caribeño, como Derek Walcott, negro, como Derek Walcott, muller, como tantas outras persoas, galego, como Castelao, xa que estamos no 75 aniversario, non? Identificamos o autor polo que é, o autora polo que é, pois evidentemente, na miña opinión, leva a se concentrar nesta situación e, polo tanto, a tratar de fuxir do que consideramos un constructo uniformizador que é o centro. Non? Realmente existe agora, ou existe dende hai 50, 60, 70 anos, ese centro tan constreñidor, tan eh, uniformizador, tan branco, heterosexual, Ujú. rico, ou de posibles económicos, etc. Eu penso que sí que existe. Creo que é obvio que sí que existe. Agora, ten a relevancia que se lle dá un pouco como home de palla creado para colocarse Mm. nas marxes. Aí xa non o teño tan claro, non sei como ves ti. Sí, eu concordaría no sentido xeral de que semella haber ás veces un xogo un pouco hipócrita, digamos, e xa pensando, volvéndose cadra máis ao contexto específico do sistema literario galego. Quero dicir que hai como un xeito ás veces de xogar con dúas barallas, digamos, unha baralla máis tradicional ou modernista, como se lle queira chamar, na que sí que o canon tería un papel extremadamente importante, e logo unha baralla posmodernista que tería esas características que rematas de dicir ti. Por exemplo, mentres estabas respondendo, eu estaba pensando en algunhas figuras canónicas do sistema literario galego, por exemplo, Blanco Amor, a propia Rosalía, a propia Luisa Villalta, a última, obviamente, última homenaxeada nas letras galegas, as deste ano, as cantareiras tamén. Quero dicir que mesmo nestas figuras que ou ben xa son extremadamente canónicas, como Rosalía Blanco Amor, ou que digamos que reciben o Día das Letras Galegas e, polo tanto, se pode argumentar que é un paso cara a súa canonización ou cara a súa asunción polo centro, sempre o que se destaca é os rebeldes que eran e o moito que fuxían dese centro, o moito que fuxían dese canon. Entón, a min pareceme un discurso se cadra un pouco contradictorio. A ver, igual o que digo, tamén estou un pouco botando a lingua para hacer, pero ás veces dá-me impresión de que algúns dos autores e autoras que se xactan da súa posición nas marxes, realmente ao que aspiran é a que dentro de 50 ou 100 anos digan esta persoa super rebelde, super marxinal, bueno, para o canon directa, non como Rosalía, como Blanco Amor, como, bueno, mesmo Castelao, pois obviamente en certos aspectos tamén era marxes, non no seu tempo. Sí, esta preferencia polas marxes un pouco artificial ten un correlato e é que creo que produce, non sei como ves ti, un efecto de inversión, non? Vou ver sacar o donos, podemos ver sacar o donos, non? Entón, ao final, non crees que o mellor a literatura galega, o sistema literario galego
ten o centro máis grande de todos, porque realmente ao quedar sen centro porque é un buratiño, ao final o centro remata sendo todas estas marxes do donos, Cla non? É dicir, se non hai centro, non hai un certo paradoxo de que se non hai centro, todo é centro. Ou boa Ujú, parte do centro é centro, e teríamos que crear a periferia da periferia. ujú. Sí, eu, a ver, tamén estaba pensando, volvendo á metáfora do donut, realmente o que fai donut ao donut é o burato, non? Porque se non tivese burato sería como, bueno, unha berlina ou sería como un bolo así Todo. aburrido, sen características propias, pero é ese burato que digamos que o fai destacar e que o fai que nos guste tanto e tal. Bueno, isto era obviamente unha divagación así sen moita importancia. A ver, para empezar, eu penso que sí que se podería falar da periferia ou marxes das marxes, ou se cadra se debería dicir, somos todos marxes, pero algúns somos máis marxes ca outros, habería diferentes formas de formulalo, que poderían obviamente ser suxeitas a discusión. Em, pero sí que estou de acordo co que dis, non? Que se nada é centro e todo en marxes se cadra ao final, pois poderíamos decir que todo é centro. Eu a verdade é que, digamos, un argumento que a min me fai se cadra sentir un pouco máis de simpatía, non, cara a esta posición de que somos todos ou figuras centrais son extremadamente marxinais, pois é a realidade de que o sistema literario galego no seu conxunto, pois sí que penso que é indiscutible que é marxinal, non, en moitos aspectos, tanto no conxunto do Estado español como mesmo en Galicia, non? O sea, que porcentaxe de libros vendidos son en galego? Non sei se o 10% ou a cousa así, saiu hai pouco un dado, que realmente é moi pouco optimista, non? Entón, pois sí que se o tomas desde esa perspectiva, pois xa che digo que eu se cadra podo sentir un pouco máis de simpatía por ese tipo de posicionamentos. Tamén che digo unha cousa, a ver, eu penso que se seguimos mirando e ampliando o círculo, eu penso que a literatura case en calquera país é marxinal, non? Porque ti podes dicir, bueno, que sei, Stephen King, que é un señor obviamente super coñecidísimo, que será millonario, que tal, pero ti se comparas a Stephen King con, non sei, con calquera estrela do pop ou con calquera estrela a que xogan en Estados Unidos ao béisbol ou ao básquetbol. Quer dicir, Stephen King pois terá unha fortuna e un branding pois moito menor Taylor que Swift, sí, Taylor Swift, bueno, que obviamente. agora mesmo Claro, a artista pop máis vendida e máis coñecida. ao lado de Taylor Swift, bueno, obviamente Stephen King leva máis tempo traballando, igual lle deu para xuntar máis cartos, pero realmente ao lado de Taylor Swift ou de calquera estrela do deporte, pois Stephen King ten un recoñecemento, eu penso, máis limitado, non? Entón eu penso que realmente a literatura sí que en xeral é marxinal, pero ao final penso que é un pouco como que dicía antes do cristianismo, se dis, bueno, que toda a literatura é marxinal, todos somos marxe, pois ao final non dis nada máis que unha obviedade, non che sirve, digamos, como ferramenta de análise. Eu aquí sí que podo mellor, digamos, non me gustaría facer unha impugnación total da cultura galega, Ujú, pero concordo no teu argumento, pero póñolle unha pequena pega, e é que toda a cultura galega, que non quero facer impugnación, estaría nesas marxes. ujú, A pintura galega está nas marxes con respecto a outras moitas, dende logo. A música galega quizás ujú, é do que máis sí, bueno, estamos últimamente neste revival, non? Pois o que sei, Baiuca ou Tanxugueiras, etcétera, chegando no seu momento houbo ese boom do neofolk, de Luarna Lubre, etcétera. Ben, pasaban de ser fenómenos que non fosen simplemente marxinais dentro do contexto universal da música. Non. O ujú, mesmo ocorre coa literatura galega. Aí sí que é verdade que somos periferia, pero a min gustaríame, case como a miña conclusión, non como a túa, que non quero impoñela, pois deixar esa reflexión acerca
do sistema literario galego, xa non vou utilizar outra metáfora que non sexa a do Donut, como o deus Jano, non? O deus Iano Ujú, da mitoloxía grecolatina, non? Con esas dúas facianas. Si nunha miramos cara adentro, verémonos no centro, que non quero dar nomes particulares, agás o meu, non neste caso. Se miramos cara fora, veremos por suposto nas marxes que provocan, bueno, pois unha lingua cativa con 2 millóns e pouco de falantes, agochada nun curunchillo dunha península no sur de Europa, con poucas posibilidades de crecemento, se a miramos ujú, para o futuro. Dicir, a periferia da cultura galega é evidente, pero dentro diso existen unhas dinámicas intrínsecas que si levan a persoas ao centro, que si levan realmente a persoas, autores e autoras de valor na periferia, e iso para min sí que ten consecuencias, non? Hai uns anos, cando o patrocinador destas conversas, César Lorenzo, en Biosbardia, contactou comigo para unha entrevista, eu sinalaba que, por exemplo, hai un efecto claro de todas estas teorizacións na práctica. E para min indiscutible calidade da poesía galega recente en moitos tramos de idade, estou pensando pois en Xavier Cordal, estou pensando en Olga Novo, estou pensando en Yolanda Castaño, estou pensando en Luís Valle, estou pensando en Alba Cid, por dicir, xa digo, rangos de idade que van dos prácticamente 65 anos que debe ter Xavier ujú. Cordal, se esta conversa me equivoco na idade vai me matar, aos, aos pouco menos de 30 que ten ou terá máis ou menos Albacid, máis ou menos, e incluso podería ir máis abaixo, pois se coñezo certa poesía escolar que para min segue a ter Ujú. calidade. Esa poesía está nas marxes, pero precisamente por iso ten a liberdade para crear e para facer literatura de calidade, e falando de calidade xa non vou dicir nada que estás ti aí, o que contrasta con eses fenómenos da novela que quere pasar, en moitas ocasións, ou da narrativa, que quere pasar como un fenómeno sistémico periférico e central, e precisamente por ser central, repite toda unha serie de clixés que non son só do centro galego, sino tamén do centro español, do centro da literatura europea, do centro da literatura universal, que por moito que renegue desa posición central, segue a mantendo a nivel comercial, a nivel global, na cultura galega, e polo tanto, pois, por moito que renegue dela, acaba xenerando un sistema a marxe das poses cunhas posicións ben definidas que se trasladan en fenómenos concretos, poesía, prosa, neste caso. Sí, eu desde logo penso que habería moito que falar e moito que discutir, quero dicir máis aló de o mellor grandes pronunciamentos, bueno, pensades que todos sodes marxes, pero sodes todos centro, cousas así. Por exemplo, paréceme moi atractivo que acabas de dicir, que se cadra a poesía galega sí que conseguiu facer desta posición realmente sí que marxinal, obxectivamente marxinal en moitos aspectos, se cadra noutros, pois sí que hai o mellor un pouco máis de forzar esa marxinalidade, pero ao final, pois se cadra sí que hai poetas ou a poesía en xeral sí que está conseguindo pois xogar con esta relación centro-marxes dun xeito positivo, quero dicir, para conseguir obras de meirande calidade literaria. Debo dicir que para min ese é o principal criterio, non o será para todos, haberá xente que diga, bueno, no, o importante, digamos, o que determina o éxito das estrategias é, pois, ou vender máis libros, ou ter máis amigos cos que ir comer empanada, ou sentirse mellor un mesmo, bueno, haberá todo tipo de criterios, o meu xa o digo transparentemente, pois é crear un maior número de obras que teñan calidade literaria ou que a calidade das obras individuais aumente, non? Que tamén poderíamos discutir, pero se cadra sí que a narrativa non conseguiu atopar unha estrategia de xogar con marxes e centro que realmente tivese éxito nese sentido.
Bueno, Eva, non sei se queres engadir algo para Ujú. ser o primeiro programa que está Sí, ao a verdade é que este último exemplo que puxeches fíxome sentir un pouco optimista e non sei se poderíamos un pouco especular ou falar de ata que punto nos semella sostible un sistema donut, non un sistema sen centro, ou como verías ti a evolución dese donut? Vai o burato seguir aumentando de tamaño ou vai ir pechándose ou que che parecería? Bueno, é unha pregunta moi interesante e moi complicada, porque realmente facer prognósticos non é o que mellor se nos dá en xeral Ujú, a calquera crítico literario, non? Abonda con coller estas obras míticas, que eu estive pensando en facer algún agora que estamos no, no cuarto de século, non? Panorama de la literatura universal del año 1970, do ano 1950, o Diccionario de Autoras e Autores do ano 1980, e ver as obvias diferencias. ujú, A curto medio prazo, digamos, pois 2 anos, 10 anos, non creo que se modifiquen en absoluto estas dinámicas, se me preguntas. A longo prazo, eu penso que eses posicionamentos tampouco se van a modificar demasiado, para ser un pouco circulares no argumento, por isto que dicías ti, non? É dicir, creo que un trazo da posmodernidade é ese trumpismo de presentarse como outsider, non creo que iso vai a cambiar no curto prazo. Mais sí creo que vai cambiar a valoración dese fenómeno, non? Porque creo que persoas, pois como estamos a facer nós, reflexionando sobre o asunto, pero tamén persoas moito máis novas, e eu sí son moi optimista coas filólogas, coas críticas literarias do futuro, falo en feminino ademais ujú, a propósito. Creo que sí que se vai ser consciente no sistema crítico galego, como parte como subsistema do sistema literario, da necesidade de rematar con certas distincións artificiais, ujú, e, e, e bueno, rematar considerando que por moitos posicionamentos públicos que haxa, as dinámicas non están marcadas por declaracións públicas, senón, como dicía Itamar Benzoar ou outros críticos, por relacións que se establecen e que son alleas ás persoas que se establecen, non ten ese carácter abstracto, pódese intervir sobre elas, pero non desaparecen como por arte de maxia cando un fai un posicionamento como o que eu mesmo fixen hai uns minutos. Dicir, por dicir últimamente que eu diga estou no centro, non me coloca automaticamente no centro. Son ujú. dinámicas que nin eu, nin ti, nin por certo esa persoa que acaba de interrumpirnos aí, son quen de controlar cousas do directo, perdoen señores oíntes videntes. Sí, penso que o que dis un pouco viría a redundar nesa idea de que realmente o tempo ao final nos dá unha perspectiva que eu penso que no presente, por moito que nos esforcemos, por moitas ferramentas teóricas que empreguemos, pois non vai ser posible non adquirir ese tipo de distancia ou de obxectividade. Tamén por digamos, relacións persoais. Eu entendo que ás veces este tipo de xuizos poden verse dificultados por todo tipo de relacións ou ben de amizade ou de inimizade ou de outro tipo de cousas. Eu a verdade estaba a pensar tamén, eu teño menos contacto coa mocidade do país do que tes ti obviamente, pero eu o que estou observando, por exemplo, é que se cadra hai certos tótems ou certos tabúes que mesmo a nosa xeración un pouco medrou con eles, que xa viñan de antes, pero digamos nós un pouco os aceptamos. Em, Ese cadro eu teño impresión, xa che digo que é unha cousa un pouco parcial, de que se cadra os máis novos non os teñen do mesmo xeito. Por exemplo, estou pensando, igual non nos parece un exemplo moi positivo, pero
eu lembro que cando eu empezaba a escribir, pois había esta presión, non? Ou hai que escribir facer o compromiso polo galego ou polo castelán, pero o bilingüismo estaba bastante mal visto. Agora vexo que, se cadra hai máis xente nova que non ten tanto problema, non, con ese bilingüismo e con publicar, obviamente, non todo o mundo, pero non sei, dáme a impresión de que se cadra, está a mudar esa cousa que igual nos parece mal, non digo que estea ben e que sexa magnífico, senón que simplemente o poño como exemplo de que se cadra gustaríame pensar que se cadra as novas xeracións están, non rompendo tabús, pero digamos cousas que nós igual as dábamos por feitas, que eles xa pois non as dan por feitas ou pasan delas. Tamén nunha entrevista aquí tamén en Biosvaria con Inma López Silva facía un argumento semellante con respecto aos novos dramaturgos e xente que traballa no teatro que digamos ese compromiso coa lingua estaba un pouco a esfarelarse, que non digo, obviamente non digo que sexa positivo, pero non sei se o mellor, ter unha perspectiva diferente, pois o mellor fai que a xente pense de xeito diferente no que significa estar na marxe ou estar nos centros, pero se cadra sí que realmente penso que a curto prazo non semella que vai haber grandes cambios, non? Porque, non sei, penso que somos os mesmos, son as mesmas institucións, un pouco as mesmas dinámicas, e non cambia, digamos, moito a cousa, digamos, ano a ano, ou mes a mes mesmo, aínda menos. Sí, e non podemos negar que hai unha cadea, e agardemos que siga a haber unha cadea, na que unhas persoas máis vellas, neste caso eu como docente, ti tamén como escritora, Ujú, guiamos dun outro xeito, de xeito presencial, de xeito simplemente como escritora, lectora, as xeracións que veñen por detrás levarán a nosa marca de Satán e agardemos que podan, como ti dis, pois librarse de certas cuestións que teñen que ver pois con relacións coa lingua, como ti acabas de ujú, simplificar, ou tamén relacións con certos autores ou certas autoras do canon, uns suben, outros baixan, e é moi difícil, como dicía eu ao principio da miña anterior resposta, saber realmente quen vai subir e quen vai baixar. Non, eu vime sorprendido ujú. eh, a última vez que falei cunha ben querida escritora nova, que Rosalía Bernárdez, bueno, pois que me comentaba que no seu círculo, ben, non vou especificar o círculo do que se trataba, que non deixan de ser xente moi noviña, pois había verdadeiro furor por Álvaro Cunqueiro, non? A quen eu vía un pouco como alguén xa un chisco superado en canto a modelo nos anos 90, non? Estas cuestións transfórmanse de xeito lóxico e seguirán a transformarse tamén eses conceptos que vimos manexando de centro e periferia. Mm. Bueno, pois penso que este é un bo momento para poñer fin a este primeiro episodio non do podcast do Arrabaldo. Imos mostrar unha vez máis o Donut, preguntarlles aos espectadores que similitudes ven co sistema literario galego, algo que se nos pasase, algo no que obviamente non estean de acordo. E nada, eu paseino moi ben. Moitas grazas, Javi. Moitas gracias, Eva. É unha maravilla ter este tipo de faladoiros. Bueno, teremos máis episodios, Ujú. teremos que pensar en que imos facer, pero se vostedes que nos escoitaron ou que nos viron se aburriron, non se preocupen que haberá convidados e convidadas no futuro tamén, ou esa é a nosa idea. Estamos abertos a tratar todo tipo de temas e xestións que nos cheguen, e para min, bueno, sempre un placer falar de literatura. O meu tema favorito de conversa, moito máis con alguén como a ti, Eva. Bueno, pois moitas grazas a ti tamén, Javi, e moitas grazas, aos espectadores, oíntes, e esperemos que ata a próxima.